Que parece que son fuerte e que son capaz de enfrentarme cas cousas. Forte. Así se describe o último guerrilleiro que queda vivo en Galicia. Este ourensá de carácter rexo é o protagonista do documental Camilo. Un documento inédito que se proxectou no auditorio do vello cárcere de Lugo dentro dos actos que organiza a Memoria Histórica en memoria dos presos do penal. Estamos organizando actividades complementarias, fixemos a lectura de cartas de presos, que foi moi bonita, tamén organizamos a inauguración, onde estuveron gran cantidad de familiares que viñeron de todas partes. Entón, é un pouco para darlle un pouco máis de recorrido á propia exposición. A través da historia de Camilo de Dios... Pasei tantas, entre torturas, fame, miseria, frío... Entonces tiña que haberme quitado a vida 40 veces, pero tampouco tiñamos esa posibilidad. Os autores da obra, estudantes de comunicación audiovisual, convidan a reflexión e recuperan a memoria histórica de miles de homes e mulleres da guerrilla antifranquista. Pois é un pouco un sentido do deber coa historia, non? De verdadeiramente pensar que se nós non asumimos ese papel, de que se catra somos unha das últimas xeracións que ten acceso directo a fontes, a testemunhas como Camilo, pois esas testemunhas dilúense. O documental ten moita potencia por iso, porque Camilo é un gran contador. Loitador, torturado, encarcerado durante anos e pese a súa fortaleza cunha sensibilidade especial cos demais. Eu con diciche que teño visto películas que non sirven para nada, e hai algún detalliño e sin darme conta estánme quedando as lágrimas. E, sin embargo, no meu caso non me queiro. Lembro en momentos na grabación que foron terribles, que nos está contando as torturas, por exemplo, que quedas co corpo moi frío, porque aparte como conta el dun modo xusto todas as torturas e todo malo, o conta como moita frialdade, con moita distancia, moi frío, e iso como que dá moita sensación, a verdade. Este potente e desgarrado relato de Camilo deixou co sentido do humor que lle caracteriza. Sí, porque unha cousa é falar disso, outra cousa é verse 70 anos atrás, con todas estas cousas. Un novo halo de memoria e liberdade nas paredes deste antigo penal hoxe convertido nun referente cultural na cidade.